O Goberno ofrécelles ás comunidades un obxectivo de déficit do 0,1%, unha cifra que xa levara ao Congreso e que fora rexeitada cos votos de Junts, que agora ameaza con repetilo non. As comunidades do PP insisten nunha reforma urxente do sistema de financiamento. Galicia lamenta que o Ministerio non permita incrementar a capacidade de gasto. Antes de que remate o ano vanse convocar 1000 novas prazas de funcionarios en Galicia. 700 van ser de acceso libre. Anunciou o conselleiro de Facenda no Parlamento, onde defendeu o proxecto de lei de orzamentos para 2026 que estará aprobado en decembro. O metrosidero máis vello da Coruña ten máis de 200 anos e forma parte do catálogo de árbores senlleiras de Galicia. Dende hoxe, aspira a converterse na árbore do ano en España. Boas noites. Co voto en contra de todas as comunidades gobernadas polo Partido Popular, o Consello de Política Fiscal e Financeira aprobou a senda de estabilidade que lles permitirá ás comunidades incorrer nun déficit do 0,1% os vindeiros 3 anos. A ministra tamén anunciou que ao comezo de 2026 porá sobre a mesa unha proposta de reforma do sistema de financiamento. María Cheda. Pois rematou esa reunión, Pablo, e como era de agardar, sen acordos. O Goberno pretende que as comunidades autónomas se poidan endebedar un máximo dun 0,1%, unha cifra que xa foi tombada no Congreso dos Deputados o pasado ano e unha cifra a que únicamente hoxe votaron a favor as 3 comunidades gobernadas polo Partido Socialista. O Executivo, ademais, adiantou que agora sí modificará o sistema de financiamento nos vindeiros 2 meses, unha petición da maior parte dos presidentes autonómicos durante prácticamente 8 anos. Por iso, din, con estes prazos sona únicamente a titular. Hemos comunicado las mayores entregas a cuentas de la historia, hemos aprobado una senda de estabilidad que da más margen fiscal a las comunidades autónomas y hemos trasladado las bases de un nuevo modelo de financiación que permitirá que los territorios cuenten con más recursos para garantizar unos servicios públicos universales y de calidad. Anuncia a reforma para os meses de enero e febreiro, pero sin determinar en que vai consistir esa reforma, cantos recursos adicionais se van a poner encima de la mesa e, polo tanto, entendemos que é un nuevo artificio, un globo sonda. É un asunto especialmente relevante para Galicia. O secretario xeral pediu aquí en Madrid a ministra Montero que as axudas destinadas aos damnificados polos incendios estean exentas de tributación, pero a resposta da ministra foi non. Os afectados terán que pagar por elas. Marcha a representación galega decepcionada con esta medida. A ministra confirmou que non está de acordo con esa exención, que non está de acordo con esa exención e polo tanto non se va a aplicar as exenciones para a tributación. Alfonso Rueda celebra que as cifras que lles deu o Goberno ás comunidades coincidan cas previsións que fixo a Xunta para elaborar os presupostos do 2026. Con todo, o presidente insiste en que esta reunión chega tarde e que o tema central debería ter sido a renovación do sistema de financiamento autonómico. Todo o que calculamos estaba ben calculado e a pena que tardaran tanto, cando menos en suministrar estes datos respecto ao que tiña que ser tamén un Consello de Política Fiscal e Financeira que levamos moitísimo tempo reclamando era para empezar a falar do financiamento autonómico e vemos que isto nin está nin se lle espera. Antes de que remate o ano vanse convocar en Galicia 700 plazas de acceso libre á Administración Xeral da Xunta e 300 máis de promoción interna. Anunciou o conselleiro de Facenda no Parlamento, onde defendeu o proxecto de lei de orzamentos para 2026. Hoxe pasaron a súa primeira votación. A aprobación definitiva será o 16 de decembro. Señorías, en Galicia temos un goberno que presenta orzamentos, baixa os impostos e reduce débeda, como logo veremos. Mentres que en España temos un goberno que segue sen orzamentos, continúa a subir os impostos e aumenta tamén a débeda. A oposición pide a devolución das contas e que a Xunta elabore uns novos orzamentos, pero o texto pasou o primeiro trámite grazas aos votos do Grupo Popular. Jesús.
Ola, que tal? Pois rematou este pleno de orzamentos no que as contas de Galicia para 2026 pasaron a primeira votación. A definitiva será o vindeiro 16 de decembro. Os grupos da oposición votaron en contra neste primeiro trámite, pediron a devolución das contas. Especialmente crítico foi o BNG, porque di que ese aumento global do 2% non chega para atender as necesidades de Galicia. Puxeron especial énfase en que se aumenten as partidas de prevención e loita contra os lumes. Algo máis aberto ao diálogo mostrouse o Grupo Socialista, eso sí, sempre cando se cumpran algunhas condicións, entre elas que a Xunta acepte a quitación da débeda ofrecida polo Goberno Central. Democracia Ourensana pide a devolución dunhas contas que di só priorizan as provincias atlánticas. Efectivamente, vostedes entenden que Galicia é eso. Galicia é, pois, a un lado e outro da AP9. Gómez Besteiro comezou a súa intervención cunha pregunta. Para quen goberna este goberno? O líder socialista lanzou un órdago maior, di estar disposto a apoiar as contas do PP se acepta 5 propostas. Entre elas, a rebaixada débeda que ofrece o Goberno Central, dedicar máis fondos á vivenda, á dependencia, á atención primaria e á loita contra o lume. Son propostas pensadas para que os galegos e as galegas poidamos ter unhos orzamentos millores. A pelota está no seu tellado. A política antiincendios foi unha das grandes críticas do BNG. Segundo os nacionalistas, a Xunta segue apostando polas receitas do pasado. Eu non sei que ten que pasar neste país. Onde está o cambio que precisa Galiza neste ámbito? Desde logo, nestes orzamentos non. Non porque fan vostedes outro exercicio de ilusionismo. Meten máis recursos para extinción, efectivamente, pero non se toca unha coma do modelo. O Partido Popular acusa a oposición de utilizar sempre os mesmos mantras e bulos. Aspiran a derrubar o construído e a entorpecer o que xa está en marcha. E pediulles que tomen nota deste Consello de Castelao. Non lle poñades chatas a obra na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela. Hai sitio para todos. A economía española desacelera. Se o Goberno estima que imos pechar o ano crecendo o 2,9%, son 6 décimas menos do que crecemos en 2024, cando o PIB chegou ata o 3,5%. E a desaceleración da economía seguirá o ano que ven. En 2026 está previsto que crezamos o 2,2%. Así e todo, o Goberno cree que o crecemento segue sendo robusto. Ser capaces de crecer, de hacerlo de manera fuerte, robusta, sostenida y además hacerlo con un elemento de responsabilidad fiscal, es decir, con una reducción de nuestra ratio de déficit sobre PIB, una reducción de nuestra ratio de deuda sobre PIB. As previsións do Goberno coinciden cas que fai Bruxelas, 2,9% de crecemento para este ano e 2,3% para o que ven. No conxunto da zona euro, as previsións para este ano son do 1,3% e do 1,2% o próximo. Preocupación no cadro de persoal de Telefónica cos 6.000 despedimentos que a compañía quere facer en todo o país a través dun ERE. É o 7% do cadro de persoal. Hoxe mesmo reunirse a dirección con sindicatos para comunicarlle os detalles do expediente de regulación de emprego. O Goberno galego intenta evitar que os concellos apliquen subas na taxa do lixo como as que xeraron polémica na comarca do Morrazo. O presidente Alfonso Rueda avanza que no 2026 a Xunta manterá as axudas para paliar o impacto do taxazo do lixo nos cidadáns. Gloria. Sí, o vindeiro ano 2026 a Xunta vai destinar máis de 20 millóns de euros para axudar os concellos e evitar que estes teñan que repercutir directamente nas familias ou nos negocios a suba no recibo do lixo. A Xunta asegura que foi o goberno de Pedro Sánchez e non a Unión Europea quen decidiu incrementar ese recibo. O goberno galego mobilizou máis de 100 millóns de euros dende o ano 2022 para minimizar o impacto dese incremento nas familias. Dende abril está en vigor unha nova taxa do lixo en España que en algúns concellos supón ata 230 euros máis no recibo dos fogares. A reacción sucédense a este chamado taxazo que o goberno puido evitar, denuncia a Xunta, porque non é unha obriga europea, din, como apunta Moncloa. Era o que decía o goberno central e a Unión Europea acaba de decir que non, e de feito en moitos países non se está aplicando. Por lo tanto, bueno, esta é a situación, as consecuencias coñecémolas, e a Xunta de Galicia, dende o primeiro momento, única comunidade no noso país, está axudando os concellos.
Axudas que suman 103 millóns de euros dende o 2022 para evitar que os concellos repercutan o custo da xestión do lixo nos cidadáns. Os concellos cóbraselles por xestión de tonelada en Sogama 83 euros e terían que estar pagando 108 euros. A Xunta avanza que no 2026 haberá novos incentivos para os concellos como axudas para digitalizar a recollida de residuos. Rueda tamén confirmou hoxe que o ano que ven estará en marcha a Fundación Galtia, que ten como obxectivo atraer talento investigador de alto nivel a Galicia. Terá a súa sede na Cidade da Cultura. Os presupostos da Xunta pro 2026 recollen 4 millóns de euros pro arranque desta fundación. Prevén lanzar xa no primeiro semestre a primeira convocatoria para captar científicos. Cun apretón de mans se lávase en Vigo o acordo para descentralizar en Galicia os estudios de medicina. As universidades de Vigo e da Coruña poderán impartir os cursos de cuarto, quinto e sexto. Comezará xa o vindeiro curso. Hai un acordo que, ademais, todas as partes implicadas pensamos que pode ser moi bo para mellorar a docencia da titulación de medicina nos cursos cuarto, quinto e sexto, que vai a ocurrir progresivamente, que se vai a desenvolver a partir do curso que ven. Carlos Mazón compareceu hoxe na Comisión de Investigación aberta pola DINA no Congreso. Mazón asegurou que se actuou ese día en función da información da que dispoñían. Dixo que non lle correspondía dar orde para enviar a mensaxe de alerta e que se fixo cando decidiron os técnicos. La consellera Salomé Pradas nunca se negó a que se mandara el mensaje, nunca me solicitó consulta para autorizar el mensaje, no me corresponde a mí, ni siquiera le corresponde a ella esa autorización. Se envió cuando los mandos operativos entendieron que era el momento adecuado para hacerlo. Yo no tenía previsto ir al CECOPI. Sí, no tenía previsto ir al CECOPI, tenía previsto estar informado, recabar la información correspondiente, porque nadie me esperaba allí para tomar ninguna decisión. Nada hubiera cambiado si yo hubiera llegado antes al CECOPI. Nada hubiera cambiado. A exmilitante socialista Leire Díez declarou esta tarde ante o xuíz que se reuniu 2 veces con Santos Cerdán para darlle información sobre causas que prexudicaban o PSOE. Foi, segundo dixo, en calidade de xornalista o ano pasado, nas datas en que foi imputada a muller de Pedro Sánchez. Leire Díez, acusada de tráfico de influencias e suborno, negou que traballara pro PSOE e ter relación co presidente do goberno ou ca dirección do partido. De feito, solicitou que se anulen as grabacións en que se presentan como fontaneira do PSOE e man dereita de Santos Cerdán. E cando se cumpren 2 anos de legislatura, o centro-dereita segue ampliando vantaxe sobre o bloque da esquerda. Segundo a enquisa de NC Report para La Razón, entre o PP e Vox superarían os 200 escaños 25 por riba da maioría absoluta. Ata 149 pode obter o Partido Popular e por riba dos 54 Vox. O PSOE baixaría ata os 107 escanos e Sumar sofriría o maior desgaste de todo o arco parlamentario, con 8 ou 9 deputados fronte aos 31 que ten agora. O BNG, segundo esta enquisa, obtería 2 escanos. O Partido Popular reclama ao Ministerio de Transportes o informe co que tomou a decisión de suprimir varias frecuencias do AVE entre Galicia e Madrid, entre elas na estación da Gudiña. Transportes defende que é unha información confidencial e que se atendeu a criterios de eficiencia. Tenemos derecho a conocer el expediente que lo motiva, porque sabemos que eso no fue una decisión técnica, sino que fue una decisión política tomada por Óscar Puente y el presidente de Renfe a petición del alcalde socialista de Vigo. Y también ha perjudicado a los vecinos de Agudiña y a los sanabreses. Las actuaciones en el corredor Madrid-Castilla y León-Galicia corresponden a servicios comerciales en un mercado liberalizado, no son obligaciones de servicio público y, por lo tanto, atienden a criterios de eficiencia, calidad de servicio y demanda real. Seguimos falando do transporte ferroviario porque o Goberno busca fórmulas para non ter que indemnizar os pasaxeiros de Renfe que sofran atrasos superiores aos 15 minutos. Aprobou no Congreso cos votos de PP, Vox e Junts, pero o Ministerio de Transportes tenta que non se chegue a aplicar. Si tú le obligas a trabajar con un compromiso de puntualidad distinto al de las otras dos, le estás abocando a no competir. Y eso está restringiendo el derecho que tiene la propia compañía a fijar sus precios y a competir. Por tanto, creo que esa omisión pues, hace que la reforma vaya a tener, desde mi punto de vista, las patas muy cortas.
Óscar Puente, que anunciou hoxe melloras na alta velocidade entre Madrid e Barcelona, di que a viaxe poderá facerse en menos de 2 horas porque os trens irán a 350 km por hora. O plan inclúe construir unha nova estación ao sur de Madrid, en Parla, para que os viaxeiros poidan ir desde Andalucía a Barcelona sen entrar na capital de España. O que se complica é a retirada do tren que descarrilou unha liña que une Vigo e Ourense. Cando se prevé restablecer a circulación, Demetrio? A previsión de Adif é como mínimo varias semanas, primeiro para o propio lugar onde se produciu ese descarrilamento, non moi lonxe deste apeadeiro das Neves, pero de difícil acceso, e hai que lembrar que son necesarios varios guindastres para retirar todos os vagóns que descarrilaron, e despois xa por retirar tamén a propia carga, que son bobinas de aceiro, e unha vez que se retiren todos os vagóns e mercancía, hai que restablecer todo ese terreo, porque lembremos que se produciu toda a punta a un desbordamento por desprendemento de terra e de pedras e logo recuperar toda a infraestructura. De momento, todos aqueles viaxeiros que se ven afectados teñen como alternativa poder viaxar en autocares, tanto como para Ourense como para Vigo, así como para Ponferrada e Barcelona. Grazas, Demetrio. A Unión Europea lanza esta advertencia. Rusia podería atacar un país da OTAN antes de 2030, María. Sí, o comisario europeo de Defensa asegura que os servizos de intelixencia comunitarios ven posible unha ofensiva rusa contra un Estado membro da OTAN nos próximos anos, antes de 2030. Os países máis expostos serían os do Báltico, Lituania, Letonia ou Estonia, pero un ataque contra un aliado é un ataque contra todos. Así o establece o artigo 5 da OTAN, polo que este posible escenario poñería a proba a defensa colectiva. Así, a Unión Europea insiste na necesidade de fortalecer as capacidades militares e de intelixencia para garantir unha defensa europea sólida e adaptada ao contexto actual. É un apuntamento máis do exterior. A dinastía política máis famosa de Estados Unidos, a familia Kennedy, volve á primeira liña cun neto do primeiro presidente da saga. Jack Schlossberg, de 32 anos, anunciou campaña para representar un distrito de Nova York no Congreso. Imos ata ali, Argemino Barro. O clan dos Kennedy continúa producindo políticos, ya que Schlossberg, fillo de Caroline Kennedy e, por tanto, neto do Kennedy máis icónico, o presidente JFK competirá nas primarias polo escano do distrito 12 de Nova York para a Cámara de Representantes, un cargo que quedará vacante en 2027. Abogado de formación, cunha educación naturalmente de élite e un total de máis dun 1,5 millón de seguidores nas redes sociais, Schlossberg lanzou a súa campaña nun estilo humorístico e desenfadado e cun vilán en mente, o presidente de Estados Unidos, Donald Trump. Schlossberg empezouse a interesar en política grazas a Barack Obama. Agora quere defender o legado do seu avó no Congreso de Washington. De volta en Galicia, os veciños dun edificio lindeiro derrubado en Ferrol agardan para volver ás súas casas. Levaban tempo avisando do estado do inmoble. Os veciños agardan poder volver á súa vivenda este xoves á espera de que as inspeccións dos técnicos do Concello permitan un regreso seguro. O colapso de parte do interior dun edificio na rúa Sánchez Barcaiztegui obrigounos a abandonar a súa casa por precaución. Bueno, pues sí, susto. Un susto que nosotros ya decidimos desde el primer momento que no íbamos a dormir aquí. Yo ya dije que cogí una mochila con lo que llevaba puesto y yo me iba porque yo no siento segura al lado de este edificio. Estamos todos preocupados, xente maior que vive aquí, a paisana que vive no primeiro ten 90 e pico anos, se sacaron onte da cama casi as 1:30 da mañá. O interior do edificio derrubouse sen causar danos a ningunha das súas fachadas, xa de por sí deterioradas. O risco de derrubamento xa fora denunciado en varias ocasións polos veciños durante os últimos anos. Máis de 15 anos denunciando deterioro do edificio. Yo la responsabilidad se la pido al Concello y el Concello que se busque la vida y que le busque las responsabilidades con el propietario. Pero el propietario evidentemente no ha tomado medidas nunca, el Concello no ha tomado medidas nunca y esperamos que este sea el primer y el único susto que tengamos. A espera de poder volver á súa casa, os veciños viven a situación con rabia e temor. As chuvias dos últimos días poderían estar detrás da derruba. Os casos de gripe repuntaron con forza nos últimos días. Por iso o Sergas vende activar o plan sanitario de inverno. A máscara, Iván, é xa recomendable en todos os centros sanitarios.
As hospitalizacións por gripe aumentaron case un 25% na última semana, uns ingresos que afectan principalmente aos maiores de 80 anos. Por iso, inda que por agora o risco é baixo, desde hoxe é recomendable levar a máscara en todos os centros sanitarios. Unha recomendación que afecta tanto a profesionais como a pacientes e acompañantes. Para evitar que os casos de gripe segan repuntando, hai que lembrar que segue activa a campaña de vacinación para os maiores de 60 anos. Este ano, como novidade, Sanidade inclúe a vacina de alta carga para os maiores de 70 anos e aumenta ata os 11 a vacinación infantil. Fixeron falta 2 intentos, pero esta tarde quedou colocada a cúpula do novo centro multiusos de Bastiagueiro, en Oleiros. A bóveda é unha peza única de aceiro de 1.450 metros cadrados de superficie e 135 metros de diámetro, que houbo que construir no interior do edificio. Para levantala foi preciso traer un guindastre especial de máis de 700 toneladas. A operación rematouse esta tarde, despois dun intento frustrado pola mañá. Comezamos a semana en que se celebra o Día Mundial do Neno. Na Galega levamos anos sumándonos a UNICEF na defensa dos dereitos da infancia. Datos para facelo non faltan. Calcúlase que a finais de 2026 podería haber 6,5 millóns de nenos sen escolarizar máis que a hoxe, e que en 2030 podería haber tamén 4,5 millóns de mortes máis de menores de 5 anos. Poder darlle continuidade a todos os proxectos que temos a nivel global en países onde son necesarios aínda defender e protexer os dereitos máis fundamentais dos nenos. Temos moitas árbores enlleiras en Galicia, como o carballo do Banquete de Conxo ou o famoso abó de Chavín. E a nómina podría aumentar. O metrosidero máis antigo da Coruña, de máis de 200 anos, aspira a converterse na árbore do ano en España. 20 metros de altura, 8 de perímetro no tronco e 30 de diámetro na copa. O metrosidero da Coruña engole o espazo no que hoxendía está o cuartel da Policía Local. Fai honra ao seu nome, que significa corazón de ferro. Tamén ten un nome maorí moi curioso, Potucuá, que significa árbore con flores vermellas que crece xunto ao mar. E isto en Coruña é privilexiada. Leva aquí máis de 200 anos. O Concello da Coruña acaba de presentar a súa candidatura ao certame de árbore do ano 2026. Tener un árbol aquí de tantos años, pues tiene mucho valor. Aquí es representativo de la ciudad. Lendas e historias aumentan o seu atractivo de orixe neozelandesa que algún relacionan coas expedicións do século XVI. Aí van uns cuantos galegos neses barcos, ¿no? E a partir de aí surge a hipótesis de, bueno, e quizá alguén de esas exploracións ou trouxo a Coruña no século XVI. A fantasía é preciosa. En Galicia hai precedentes. O carballo centenario do Parque do Banquete de Conxo en Santiago foi árbore do ano en 2021, o que lle permitiu optar á árbore europea 2022. Quedou en segundo lugar. A Coruña agora retoma a conquista. Encantaríame que ganase. Eu creo que sí, porque además está espectacular. A votación ata o 17 de decembro na web do certame que promove a ONG Bosques Sen Fronteiras. As cidades galegas súmanse á celebración do ano castelao. Nesta podemos ver a pegada do escritor na Coruña, desde as súas primeiras visitas como estudante e tuno ata a súa actividade política e artística. Os cidadáns poden pasear entre as súas obras, ler os seus artigos en prensa e contemplar fotografías do seu paso pola cidade. Este home que van ver aquí é Douglas Engelbart. No ano 1950, casado e con traballo estable, pensou que levaba unha vida demasiado tranquila, sen moito estímulo, e comprometeuse ca idea de facer do mundo un lugar mellor. Como cría que iso pasaba polo desenvolvemento informático, comezou a argallar nese campo. E 20 anos despois presentaba este rato, o primeiro. Este era o aspecto que tiña ese rudimentario rato de ordenador. Presentouno nunha conferencia bautizada como a nai de todas as demostracións, pola súa importancia. Foi, imaginen, unha revolución, porque ata entón só se podía manexar o ordenador co teclado. Algúnha marca foi incorporando este avance, pero non foi ata 1984 con Macintosh cando se universalizou o uso do rato realmente. E todo porque o bo de Douglas quería facer do mundo un lugar mellor. Tomen exemplo de Douglas. Ata mañá.